Queremos facer en Ourense un centro de atención ás persoas con discapacidade de acordo coas familias que teñen fillos con alguna discapacidade. Por lo tanto, estamos co compromiso de seguir fielmente as demandas que plantexan os pais para executar o centro conforme a esa demanda e tamén solicitei formalmente ao Concello e a Diputación de Ourense terreos necesarios para poder acometer esta infraestructura comprometida nos presupostos de 2017 e para poder empezar a obra, si temos terreo, neste ano 2017 e poder poñela a funcionar no próximo.